Estamos no Val de Piñeira, a punto de participar no Mallín Río. Os preparativos comenzan ben de mañá. A Festa da Malla celébrase nesta parroquia da Fonsagrada cada mes de agosto desde 2009. Dous dos organizadores, pois un día, sentiron unha máquina mallar e dixeron, bueno, pois tamén podemos mallarnos. E mallamos, e facemos a comida como se facía antes, e non hai máis. É unha ocasión para o reencontro dos veciños da zona. Moitos emigraron hai máis de 40 anos. Este fixo non eu, e este rapaz, que somos quintos, fixámolo de novos. Fixámolo de novos este traballo. Pois marchamos. E a mí non me contáis? Tamén, tamén. Somos os tres. Fixámolo de novos este traballo. E pois marchamos, pero volvíamos de vacacións e seguimos traballando. Pero vamos ben. Non, estamos retirados os tres, pero ainda podemos axudar a mallar. Non pensan un retorno definitivo, pero manteñen vivo o amor pola terra. Levo 42 anos. De vacacións, sí. Que levo 45 anos en Suiza, en Lausanne. Mándolles saludo a todos os amigos que teño alá, especialmente para os meus fillos, Mónica e Marcos, que lles quero moito, que os noto de menos. Ao redor de 200 persoas de Piñeira e doutras parroquias da Fonsagrada volveronse xuntar para revivir os vellos tempos. O máis importante para min, incluso, é que moita xente que non viña á aldea de fillos dos emigrantes, os propios emigrantes desde fai anos, pois a través deste tipo de actividades pois volveron e nos podemos xuntar polo menos unha vez ao ano. A malla é un labor de equipo e hai traballo para todos. Daquela xa aprendíamos cos abuelos que nos enseñaban e nos deixaban un pouco participar en todo. E ben. Os homens chegaban, ataban os mollos, claro, e despois había que carretalo, a facer a meda, se dice, e as mulleres, pois, chegar tamén, e despois isto de espallar, coañar. As mulleres tamén se ocupaban do xantar. Moitos recuerdos. Eu mallei moito, espallei, coañei, tuve unha limpadora de todo. Fixen comida, cando facíamos, pois, ensalada de repolo, ensalada de judías, facíamos callos, e así comida para todos, as potas grandísimas. Tamén contribuiu a lembranza dos traballos no campo esta completa exposición de maquinaria e antigos apeiros de labranza. Como nos vellos tempos, o dono da máquina de mallar non para durante o verán. O 14 de julio xa fun a bóveda, ali en Rubián, agora para domingo é Meira, o sábado é Vilapena, o sábado creo que tamén é de Doada en Lalín, e despois ainda queda de San Martiño de Foz, non, mallas esta temporada as que se queiran. Logo do traballo, a malla remata cun bo xantar a base de produtos da terra. E non pode faltar a música, sobre todo de gaita.